pensado para o Castro de Gacián. O que debe ser é o terraplén que vai dar ao Castro, vale? Os que xa estuvestes, eu vou a repetir igual, pero os que non estuvestes, pois, estamos nun dos castros distintos, os que fostes, por exemplo, a Cameixa e algo máis por aí, saberedes que isto non ten nada que ver. Isto é un castro pequeniño, de aquí a outra punta hai 80 metros, e de onde imos entrar hasta este outro lado hai 60, e nada máis. É un castro de 80 por 60. O emplazamento, se non houbera carballos e árbores, gracias, bueno, señal que haxa carballos e tal, sería unha visión 360, vale? Viríamos todo a cabeceira, eu chamo do Avia, porque aínda que dicen que o Avia nace en León, para os que somos de Viariz, para os que sabemos. e efectivamente, e seguimos a risco, pois decimos que efectivamente nace nas Bañas da Ermida, pois, o que dicía vedes, por un lado, o todo ese da zona de Pontepedriña e do outro lado pois do río Cardello, vale? Por este lado do río do Ave, que sería máis tal. Entonces, e temos esa esplanada que despois polo camiño que tiñamos que subir, que é a pendiente máis suave, que vai dar as Mámoas, vale? Entonces, temos toda esta zona e aquí se sentaron nun primeiro momento que se vou indicando como e a partir de aí é un dos castros para darvos a primeira nova de que de momento non hai estruturas pétreas, e digo pétreas, vale? Bueno, pétreas sí, pero non como as coñecemos. Por iso é un castro totalmente distinto ao que vades a ver, vale? E agora vamos a continuar e vamos a facer o percorrido que máis ou menos facían eles hai 2024. Lo dejo así. Como decía, acabamos máis ou menos de facer o recorrido que farían hai 2000 e pico anos, tanto por aí como por este lado. E agora o que vamos a facer é entrar por a entrada original ao castro como facían eles, vale? Nos vamos a poñer daquele lado e se vos explico todo. Esta é a entradiña. Agora tedes que imaginarvos que isto levantaría casi 3 metros de alto, que isto levantaría 3 metros de alto. Vedes aquí cando viñades o rebaixo da pedra e o rebaixo da pedra, dos paus coa porta, vale? Non había correos. Si, o pase que aquí o de García pois gustaballe moita pedra e precisamente como o acceso máis doado era aquí para recoller a pedra, se vos fixades o ancho da muralla son 2 metros, entonces para aí fai un reforzo que iba para lá e aquí habría outro reforzo que iría para lá, e o único que queda é isto. Eso tendes que imaginarvos eso. A entrada, xa vos direi, era máis ancha de aquí a lá e a achicarla. E xa vos direi tamén por que a achicaron, vale? E entonces, bueno, pois dentro dese recorrido eles entraban e unha vez que entraban para un lado e para outro, e para a parte máis alta do castro, vale? Ahora si tal, vos pondes todo por aí. Por onde, Jorge? Por aí, por ese borde de aí. Eu me quedo xa aquí e... para contaros un pouco a historia das excavacións ou das intervencións que se fixeron o baixario. Isto empezouse hai 5 anos cando houve unha primeira campaña de limpeza de todo o castro. Para entrar agora ao castro vemos que entramos moi ben, pero hai 5 anos era moi complicado, gracias ao Concello de Viariz e á Dirección Xeral de Patrimonio, que por, digamos, un pouco a dirección do Concello pois lle dixo que a Patrimonio que aquí se podía actuar, se fixo unha segunda campaña de 3 catas arqueolóxicas para ver a potencialidade arqueolóxica do xacemento, unha do outro lado, outra aí e outra daquele lado, que temos despois, e a partir, sobre todo, desa fase de sondaxes arqueolóxicas, o que se fixo foi ampliar primeiro naquela zona unha campaña máis e 2 máis aquí, vale? Que é o que temos aquí?
temos a nivel de, digamos, dun poboamento da Idade do Ferro, moi distinto aos outros castros que temos xa non só na comarca do Ribeiro, sino en Galicia, vale? É dicir, porque non só polo tipo de pedra, sino despois de excavar 200 e pico metros cuadrados, a ausencia total de estruturas pétreas de cabanas, vale? De habitacionais e demais. Hai unha semiteira, que digo eu, vale? E por eso é tamén excepcional o castro. É dicir, unha vez que nós empezamos a excavar primeiro naquela zona para definir a muralla, despois vimos que aquí había unha inflexión no terreno e tiñamos que comprobar si ben era algo que se desgastou, pois precisamente as veciñas e os veciños para levar terra ou pedras para os muros e para as casas, pois o fixeran eles, ou si realmente estábamos nunha das entradas do castro, vale? Pois o resultado foi que efectivamente estamos nunha das entradas do castro. Creemos que normalmente este tipo de castros, igual que os demais, podían ter dúas entradas. Unha máis grande, que sería esta, e outra máis estreita, normalmente en frente. Normalmente. Unha vez que empezamos a excavar, e iso foi o ano pasado, nos aparecer esa estrutura, e este ano o que fixemos foi ampliar toda esta zona para continuar definindo a muralla e ver que é o que tiñamos a continuación, vale? A nivel cronolóxico, aí viene la chicha ahora. Estamos, unha vez que fixemos ou recollemos, vedes aquí unha zona negra, vale? De aí hai outra, vale? Pois de aquí se recolleron carbóns e se mandaron a analizar a Miami. E entonces nos chegaron en agosto as datacións e estamos, ojito, polos que tuvistes en Camés, en la misma cronología que el castro de Camés. Estamos finales del siglo IV antes de Cristo, principios del 3 antes de Cristo. Ahora, os que fostes a Cameixa, vedes o que tendes alá e o que tendes aquí. É dicir, estamos falando dun castro que a mesma cronoloxía. A ver, digo Cameixa, como podo dicir Cotomosteiro en Carballiño, e digo da comarca, como podo dicir Castromao, como podo dicir máis ocementos. A súa orixe estuvo nese momento. Por qué? Porque tanto nesta como nesta é a estrutura original do castro. É dicir, os que temos máis ou menos idea, se vos fixades do perfil para aquí, vedes todas estas baixas de postas, que cando está a muralla, pumba, se cae e cae así. Bueno, pois todo aquí para arriba está tocado, ben, por a propia xente que veu buscar as pedras para os muros e para as casas, ou para fazer traballos que fixeron aquí, pero de aquí para baixo está todo intacto, sin tocar, vale? Entonces, por aquí, de aquí para baixo, é onde nos apareceu toda a chicha. Que é o que empezaron a facer a finales mediados do século IV? A muralla. Normalmente o primeiro que se fai, cando estas personas querían habitar unha zona, empezaban pola muralla. Entonces, que fixeron? Empezaron a construir a muralla. A muralla, tal como vemos aquí, non é como noutros lados, que son cachotes de granito máis ou menos grandes e que enseguida levantas. Aquí vedes que as fiadas son todas de lousa. A lousa que é de xisto, digamos, é como un hojaldre. Cando empezas a traballar nela, pois o que che salen lascas, o sea, laxas, lousas, como chamamos aquí, non salen bloques, vale? Algún bloque sale porque está nunha zona mellor de xisto moi cuarcítico, que ten bastante cuarzo, entonces aí sí que van máis gordas, vale? Entonces, empezaron esta muralla, vai todo ao perímetro, vale? Está sen excavar, evidentemente, que dicíamos de 80 metros de allá a allá e de aquí a lá 60, bueno, pues son 860, 160, uns 200 e pico metros de casi 300 de muralla, vale? Todo alrededor, de 2 metros de ancho, con cada lenzo por dentro interior e lenzo exterior, e no medio recheo de terra e recheo de lousa. En donde vivían eles mentre facían isto? Porque isto non o facían de hoxe para mañá.
Entonces, que construían? En Cameixa, facían un zócalo de pedra, ben definido, e por aí, ramallado, incluso con paña abaixo. Aquí no. Vedes? Pedras fincadas, que escribía así, para cargar en este, e todo para aí, non quedo para excavar para arriba. Se vos fixades, nalgúns zonas é de doble fiada, pois entre esa doble fiada, imaginadevos ramallada, e apoyábana en parte da muralla e en parte nos buratos de poste que facían eles, vale? Entonces, vos imaginadevos unha estrutura de aquí alá é un 80, un 70 creo, pois máis ou menos de un 70 un 80 de diámetro, pois esa é outra movida, esa é outra movida. E entonces, a partir de aí, levantaban a estrutura de... Volvemos, isto normalmente solíase facer en torno a siglo VI, siglo VII antes de Cristo, as primeiras. Por que nese cambio de era no século IV ou III, que xa chegamos ao noso ferro clásico, siguen facendo cabanas así? Porque resulta que seguramente destinaron toda a materia prima para a muralla, que era o que lles interesaba a eles, vale? Isto, siguiente paso cronolóxico, vamos do máis antigo ao máis recente. Isto, polas razóns que sexa, se abandona, vale? Queda abandonado, pois nós calculamos que entre, aínda que parezca mentira, polo menos esta zona, non sabemos se noutra zona da tal, pero esta zona queda abandonada 150 anos ou incluso 200. Entón, que pasa? En el cambio de era, un pouco antes ou un pouco despois, eso, siglo I antes de Cristo, siglo I despois de Cristo. Ven alguén e decide volver a reocupar este espacio. Entonces non reocupa, en principio, alá non temos moitas evidencias, aquí seguro. Entonces que fai? Achica a entrada de un 80 metros, de un 1,80 m de ancho, achica a un 30. E se sitúa na entrada, non se sitúa na outra punta do castro, ni se sitúan aquí. E que fan? Collen un muro, delimitan ese espacio, hasta aí, e aquel outro que vemos despois alá, que delimitan este espacio para eles vivir. Que é o que fan? Unha vez que delimitan un espacio, lareira feita con lousas pincadas, e con lousa grande ou dúas lousas por debaixo, e isto é o que queda do barro que iban cocendo, vale? Que despois podes ser os privilexiados porque isto se hai que tapar, porque senón coa choiva e coa xeada e tal se deteriora. Entonces, por que sabemos en parte que foi despois? Porque isto está por enriba de aquel. Aquí había parte dun pavimento que é onde pisaban estes, que nós o levantamos, o sea, se registrou fotográfica e fotogramétricamente, e despois o levantamos porque queríamos saber o que había debaixo. O que é curioso, e volvemos ao de antes, e é outra das características deste castro, os que viñeron despois, estes, tampouco construíron, só fixeron aquel muro e aquel de alá, e non volveron a construir. E que fixeron? Que tiñamos dolores de cabeza con eso. Ali temos un e temos outro, esos poden estar relacionados con isto. Despois temos estes, e temos varios que veremos ali. Pois tamén, se debeu facer complicado ir construindo cabanas cuadrangulares, porque o cambio de era xa son cuadrangulares coas esquinas redondeadas, o que fixeron foi buratos de poste, tenda de campaña. E efectivamente, ramaxe tenda de campaña, o cal nos volve a dar outra pista, que esta segunda ocupación tampouco foi permanente. É dicir, non sabemos se tiñan a idea de facela permanente e por outra vez as razóns que sexa volveron a abandonar o sitio, ou, que é a teoría que temos, viñan en épocas
determinadas, non sei se no verán ou supoñemos que no verán, porque se as faz buratos de poste con ramas en inverno, uf, en fin. Entonces, a seguinte, vale, viría no verán, e ahora a seguinte función sería que realmente facían aquí. É dicir, guardar gando. Nós creemos que non, porque, a ver, nun primeiro momento, os que fixeron as construccións, a muralla e as cabanas, era para vivir. E os que viñeron despois, nese cambio de era, eu teño claro o que fixeron, o que viñan a facer. Que viñan a facer prospección mineiras. Estamos nunha zona rica en estaño, incluso en ouro, vale? Entonces, o que fixeron foi en determinadas épocas do ano, viñan aquí e montaban aquí a súa pequena campamento ou zona de tal e se dedicaban a facer prospeccións mineiras por toda a zona. En Muradás temos outro castro asentado nunha zona de minería, o Castro de Magros tamén está rodeado de zona de minería e aquí, polo que sabemos, a xeoloxía é esa zona de contacto entre o granito e o xisto, que é onde aparece o cuarzo. O cuarzo está asociado a casiterita, a mispique, a estaño e a ouro. Entonces, aínda que non realmente podían vir ao ouro, o que realmente eles importaba era buscar venas de estaño. Por qué? Porque o estaño mezclas con cobre e sale. Bronce. Bien. Entonces, e o bronce lo usaban para Armas. moedas. Tamén. Entonces, é o que lles interesaba aos romanos, as moedas, ¿vale? Sí. Entonces, en parte, por que sabemos que isto é xa de cambio de era? Por os poucos materiales que hai. Digamos, de aquí, desa zona de combustión e esta outra zona de combustión para baixo e en contacto, temos cerámica, sobre todo cerámica, da idade do ferro, coa mesma decoración, a pouca que hai, co castro de Cameixa, co castro de Cotomosteiro e incluso con castro de Santibrán de Las, ¿vale? Na última fase, só temos, hai dous tipos de cerámica. Temos, agora xa vou enseñar un fragmentinho, ou dous. Resto dun ánfora, o cal xa nos dá pistas de que aquí, aínda que non foi un castro romanizado, si os que ocuparon este espacio estaban en contacto con Roma. Apareceunos unha doa de pasta vitria, que é moi raro, o sea, en Cameixa si temos cerca de 50, máis de 50, pero despois nos outros castros é complicado. Aquí apareceunos unha doa de, para que non saibades, sabéis, sobre todo as mulleres estas de Pandora, e tal, estas cositas guais de Pandora, pues eso hace 2000 años. E tal, pues ¿Ese tamaño? Pequeñita, ahora vos la enseño, así pequeñita, que porque temos os ollos afinados, o mellor de aquí aí igual non vexo, pero esas cositas sí las veo, e tal, entonces, e por eso sabemos, porque ese tipo de pasta vitria non se fai no noroeste, ven toda do Mediterráneo, vale? A través de zonas de comercio, vense a interior ou vense á costa. Na costa temos os castros importantes de Vigo, Avanzada, e despois desde aí incluso Monón e varios máis, e desde aí todo o comercio vai entrando ao interior, sobre todo para as grandes quívitas como era Castromao, Santibrán de Las e demais, non? Entonces, pero hasta aí, digamos, as dúas fases máis antigas, pero temos outra terceira fase, que é este lousado que temos aquí. Este lousado, nós creemos que foi de época moderna, o sea, hai 300 ou 200, moderna barra contemporánea, para asentar algo mentre traballaban aquí. É a única solución que lle damos a isto, porque pousa por encima disto, non ten materiales asociados, non atopamos ni cerámica medieval, ni cerámica moderna, ni nada. Entonces creemos que cando viñeron a empezar, claro, o tema de buscar pedra aquí para o pueblo e para os muros non é un tema de hai 100 anos, é un tema de hai 200, 300, 400 anos. De feito, en Cameixa, para que vos fagades unha idea, encima dun dos muros
e tal, topamos unha moneda de 6 maravedís. Estamos falando de 1600, o sea, se viñan roubar pedra, bueno, pedra ou tesorillos, porque o que buscaban tamén era donde habitaron nuestros bisabuelos, tatarabuelos, igual deixaron algo. Entonces, para que vos quede un pouco claro, estamos ás orixes do Castro de Garcián no ano 300, eso, 300, as datacións creo que pasei de saltos, 326 AC, 280 AC, máis ou menos dan ese marxen, o sea, a finales do século IV, principios do 3 antes de Cristo. Abandono, reocupación do espacio, sobre todo do espacio da entrada, que era o seu espacio, digamos, onde poder vixiar e ao mesmo tempo salir e entrar, unha reocupación temporal, século I despois de Cristo, e despois evidentemente se volve a abandonar, porque todo eso, de feito, estes que son os calzos, eles que están prácticamente por debaixo do nivel de derrume, entonces, ao estar por debaixo do nivel de derrume, sabemos que eso, e estes son contemporáneos. Isto é máis antigo porque non ten sentido facer un aquí e outro aquí para suxeitar unha cabana de 1,70 m. Vai máis alto. E vai máis alto, efectivamente. A nivel estratigráfico vai máis alto. E depois temos un abandono hasta que se volve a traballar isto pues, en época moderna barra contemporánea e se usa para, de feito, a parte de arriba, alá temos como un pequeno alxibe e despois no seu día se extraería esa pedra dali e se levaría a pedra. Se é a secuencia cronolóxica e ocupacional do Castro de Canés. A idea é, si tiene a vosa merced o Concello e a Xunta de Galicia, ampliar, vimos cortar solo estes carballos pequenos, aquí lo vamos a deixar, e vamos a ampliar toda esta zona, porque aquí, por exemplo, non nos fixemos por culpa deste, do carballo, pero aquí o que vamos a facer é volver a ampliar hacia lá para que se vexa a muralla polos dous lados, vale? Porque aí xa vamos a ter, e de feito aí xa aparece, menos ali, vedes aquela fochanca que hai ali, extracción de pedra, é dicir, igual que aquí parte deso tuvemos que reconstruir a partir da última fiada, aí seguramente igual, eles viñan donde topaban pedra para os muros e para as casas, Collían o carro e cargaban. collían o carro, ou sin eso, o carro deixaban abaixo, o carro deixaban abaixo, esta foto onde está? O carro deixaban abaixo e tiraban as rousas para abaixo e recollían. Bueno, tal como está de sobra aí, vamos a empezar con vale. Claro, enseño esto así solo y va a ser que te estás quedando conmigo. Bueno, esto é eso de aí, vale? O resto dos fragmentos teño na casa. E este é todo do século I despois de Cristo. É a parte de abaixo, sí. Non lle saco a terra, que lle vou mandar ao museo para que eles despois analicen o que hai dentro da... Isto tendría casi 1 metro de alto, sería unha cosa así, como un terrón deste, un macetero, como digo eu, guai. Porque de feito aquí se guardaba líquido. Esa es outra, que era vino, aceite ou garum. Garum é unha salsa de pescado. Eso é o que pensábamos. E entonces, por que llegou hasta Pero aquí? aceite, Claro, como aceite, chegaba aquí tamén? aceite, a ver, ahora estás empezando a cultivar aceite, vale? Ah, vale. E Non hai digo 2000 nada. anos, Eu sei que ótimo hai cosas climático, que sí. eran 2 grados máis quente que agora. Ah, Entonces, vale, pues e o pode viño ser. igual, é dicir, Sí, que hai zonas pero dos libros. o curioso é eso, sea viño, sea aceite, sea garo,
estamos diante dun comercio, o sea, o que para hoxe a nós, bueno, aquí Garcián está apartado de la mano de Dios, e tal, pois, o mellor hai 2000 anos, formaba parte dunha persecución na ruta comercial, vale? No, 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 no. Tatarabuelo, no. Meteuno aí. Enterraban, facían un burato no chan, enterraban a... Quedaba difícil. Y lo mantenían fresco todo el tiempo. No, sí, verdad. A ver, marisco de García, me lleva a saber. Sí, é a parte da baixo. Sí, claro. O espeto. O espeto da ánfora. O espeto da... Bueno, ese tamén é outro. Os habitantes eran autóctonos ou non era? Esa é a pregunta do millón. Si xa o temos complicado cos materiales, como para saber se eran de fora ou eran de aquí ou... Claro, e tamén se foi na primeira ocupación, na segunda... Bueno, esa é da segunda ocupación, Esta é a segunda ocupación, é dicir, nun momento eso do cambio de era, e nós entendemos que xa empezaba o territorio a romanizarse, entonces eles o que buscaban eran, a ver, os romanos non viñeron a Galicia por su calidad del tiempo e tal, e por el clima, non, viñeron polos metais, polo ouro e polo estaño e por... Entonces, eles, de feito, o exército, había unha parte moi importante do exército que en realidad non era exército, eran ingenieros, eran metaleros, eran... Entonces o que facían era, ao chegar ao territorio, o primeiro que facían era facer prospección mineira. De feito, en Muradás temos a burata, que nadie sabe o que é a burata, pero hai un microtopónimo na parte de baixo que é a groba, entonces iso é unha zanxa de explotación mineira. É dicir, empezaron a explotar aí, viron o filón, o explotaron e ao mellor non había máis, pero na zona de Muradás hai microtopónimos como Vila, como Carrola, que ven de Currigus, de canalización de auga, a Grocha, que é un derivado da groba. Entonces, todo eso é unha explotación mineira que iba cara ao río, vale? Que despois, en época contemporánea, pois explotou polo tema non só tamén do estaño, sino do wolfram, pero originalmente foi da época romana. E no Castro de Magros igual, é dicir, aquí temos unha zona de contacto que, por as razóns que sea, foron avanzando e chegaron aquí e empezaron a explotar. Que pasa? Que o Castro, por exemplo, de Muradás, na parte de arriba é todo teula, é dicir, entonces é un asentamento de cambio de era, vale? Para explotar aquí. Despois temos estas pequenas jarritas decoradas, vale? E dirá, este como sabe que é unha xerra, porque se topei moitas, entón, é como un pouco. Está decorada. E a parte de arriba, ¿no? Sí, sí, este sería así, faría así, e despois faría aquí o colo, e despois isto faría así, faría así. Entonces sería unha xerriña. E esta tamén está asociada a última fase de ocupación. Sí puedo tomar, ¿verdad? Dice, estoy estudiando cerámica, esto le va a encantar. Sí, ah, pues mira. Hai máis, aquí recuperamos entre este tipo de fragmento de ánfora e tal, uns 200, casi 300 fragmentos, vale? Que empeza a ser unha cantidade importante. Solo naquele espacio, vale? Y no restauras, coges as piezas Eu, bueno, algunhas, se teño tempo, ganas e diversión, as pego. É dicir, a mellor a ver se me poño coa... Cando tiña máis ou menos pegada a ánfora, saco. sacaste as piezas todas. No, porque hai algunhas, de feito, a historia deste enlousado nos levou tempo saber que era da última fase, que telita marinera. Entonces había dúas pedras deste lado, vale? E se nos salía máis ou menos da línea, entonces as levantamos, e ao levantalas, por debaixo, había 4 ou 5 fragmentos de ánfora. Entonces nós creemos que a ánfora está toda
deste lado Parecida por aquí. e por aí. Ainda falta. Ainda falta. Entonces, este ano seguramente tiñamos, non sei se a mitad, pero bueno, mellor uns 30 e pico, 40 fragmentos e nos recuperamos, e grandes, non é dicir que sea, dados conta que a ánfora é así, Sí, sí. é unha cousa así grande, Sí. é dicir, e normalmente ao ser máis canto máis grande rompe máis fragmentos, entonces, bueno, pues, nos creemos que para aquí continúan e para lá deben continuar, entonces, bueno, pues, este ano iremos pegando a ver si algunos, estes tamén hai 3 ou 4 fragmentos da mesma, a ver si pegan, e se pegan, pues, é o colo, vamos, sería o... Que é moi fina, Claro, isto por eso, ao ser así moi fina, se galaico-romana, que chamamos nós. Se ese cambio de era do siglo I. Sí, é moi fina. A ver se non se me cae. Madre mía, sí señor. Jo, para ver eso. Pues se vio. No, no, muy bien. Está un sin limpiar, vale, ten que Bueno, ir a pero, la a ver. restauradora a limpiarlo, Ok. con cloruro de non sei que. Sí, Pero señor. bueno, pues esta formaba parte dun colar. Un tema de mono que non vai a caer. Por exemplo, hai algunhas que incluso teñen pan de ouro por dentro, este non é o caso. E hai algunhas, esta é moi pequena, hai nas máis pequenas e as hai máis grandes, vale? De feito, en Cameixa, no Castro de Cameixa, nunha das sondaxes chamamos as catas de investigación, porque aí rompemos todos os niveles para chegar abaixo. Entonces, empezaron a aparecer varias así pequenas destas, entonces a filla daqueles dous señores, dixamos, Rita, te coges la criba e topou 21, vale? E moi pequeñitas, o sea, azules, verdes, amarillas, transparentes con pan de ouro por dentro, verdes, roja, había una, y marrón oscuras y marrón claro. O sea, entonces, este tipo de pasta non se fai no noreste, é todo importado. Vale? Entonces aquí alguén perdeu un colar. Ahora non viñades hora. Está que atrás. Cuando rompes alguna parte, imagínate, dentro de 500 años pueden decir, y la compraste a lo mejor en un viaje a Argentina. Hai que te rollo. Yo que necesito xa algo de gafas. Esta en concreto. Pois hai que ter... Sí, ¿dónde estarán os restos? Sí, dentro y non la limpiei. Sí, no. Que en Cameixa debían ser máis ricos, deben ter máis casas. Cameixa, home, a ver, en Cameixa o que ten é o que falábamos, é unha ocupación continuada. Claro. É dicir, desde o século IV, despois ter do século II, ter do século I AC e ter do século I DC. Entonces, bueno, Houve máis movimento... claro, dentro de todo eso houve máis movimento poboacional, aquí non, aquí houve unha fase inicial de levantar e ocupar, e despois houve un abandono, e despois, pero un abandono xeitoso, é dicir, non hai evidencias de que fose un abandono paulatino, e despois se volveu a recuperar no cambio de ano. Temos esa... Ya non topastes pegadas así de destrucción violenta ni nada de eso, No. Ao principio pensábamos que esta zona de queimado podía ser, pero despois ao ver que por aquí non había, e por alá tampouco, non houve, e sobre todo quedaríanos no perfil, e aos cabalos, non apareceu. Un abandono polo que sexa, pois eso, pois ao mellor, imagínate, pensando así o Castro de Magros, o temos que en línea recta 3 km, 4 km como moito.
Podíamos desplazar para ali tranquilamente. Unha reocupación do espacio, digamos, se abandona isto e se vai, porque de feito este ano non, pero o ano pasado hai 2 anos, naquele lado de lá topamos 3 fragmentos de muiños circulares e de granito. Aquele granito telo que ir buscar eso, a Magros ou outro lado do río. Entonces, claro, é dicir, houve unha ocupación como moito esporádica, pero é dicir, o abandono é un abandono, digamos, polas razóns que sexa. Pudo coincidir incluso ca época anterior á explotación en Magros. Claro, é dicir, igual que despois San Cibrán de Las aglutinou moita poboación dos arredores, pois seguramente o Castro de Magros é a teoría que de momento vamos tendo, hasta que non se escala máis. Magros aglutinou parte daqui e o Castro de San Vicente en Avión aglutinou parte daquela. É dicir, hai eses castros que en determinados momentos é igual que a nós, é dicir, nós temos as nosas aldeas Pero vive no Carballiño. e despois te vas a Carballiño, volves a non sei onde, ou a aldea máis grande, pues, o fluxo, digamos, poboacional foi o mesmo ahora que hai 2000 anos. Menos, En Magros non escavades, Luisa? Está escavado. fala aí co alcalde. Eso é unha cosa. No, a ver, o Porque é moito máis enorme. problema do Castro de Magros, problema entre comillas, é primeiro o acceso. É dicir, aínda que o acceso é bo, tens que ir camiñando por un camiño 800 metros. Os que temos todo o terreno lo llevamos bien, pero os que non tienen todo o terreno, e despois unha vez que chegas ali, aquel castro é grande e cun emplazamento espectacular, é dicir, do lado onde está o camiño, tens varias secuencias pero non só de terraplén, sino de murallas. Tens que achantar todo eso, e despois tens a croa na parte de arriba, que son os bolos e tal, e despois tes do outro lado cara a Magros As vivendas. as vivendas, o que sería o antecastro, porque o ese castro xa vin queimado, entonces sabemos, de feito aí conserva restos da muralla con aparello helicoidal, unha pasada, é dicir, é un tramiño de 3 metros, así do que me acordo, con parello, pero ostras, Ben trenzado. si ben trenzado e ben posto. E despois xa só en superficie había cerámica, había muiños, había, digamos, destes canzorros para sujetar a teitume o sea, e despois había, pois eso, e estamos falando dun castro de 2 hectáreas e algo, é dicir, que ya empeza a ser, claro, agora, facer pequenas campañas de excavación, home, si, que poida repercutir na sociedade, ao mellor teríamos que facer como en outros sitios, pequenas campañas de eso, durante 8 ou 10 anos, para empezar a ver algo. E claro, e o problema é despois, aquí ao non cortar os carballos por debaixo, máis ou menos só che medra cento e tal, ali está prácticamente pelado. Ali o que che medra son toxos e moita xesta e claro, como conservas tú, como faz ese mantemento, podes facer o mantemento da zona excavada, pero claro, do resto do castro se non hai eso, unha axuda só xunta, incluso a comunidade de Montes, Diputación ou algo así, é dicir, ten que ser algo máis, porque eso, xa solo unha campaña de limpeza xa che vai a levar, claro, e despois, se faz o acceso dentro do camiño, tens que acondicionar un acceso, porque de feito ali a muralla a ves, é dicir, imagina tú cá enterrado, xa a ves sin excavar, incluso parte da entrada a ves sin excavar, é dicir, do acceso á croa, pero claro, tens aí un mundo de pedra que tens que sacar e polo menos para facer o acceso acondicionado de tal maneira que se poida acceder, bueno, por min, oxalá. Oxalá. Ahora vamos pasar un pouco ao outro lado e acabo de explicar. Pasamos. Puedo pasar por aquí, ¿vale?
vedes o que vos dicía? Alá fixeron un muro e aquí fixeron outro, vale? E para delimitar este espacio de alá, curiosamente, este cuadrado, cando excavamos, cero cerámica, cero, o sea, cero. O sea, mirade que nos fixamos nas doas e tal, pues, aquí non hai nada. Que por outro lado, nos dou a pensar se este castro nun primeiro momento era a funcionar no sentido de que non temos nada e acumulamos aquí certa, pues, o mellor gando, o que sexa, pero claro, despois o seguinte que pensas é como vas a acumular gando e te molestas en facer unha muralla de 2 metros de ancho. É dicir, non ten sentido para guardar gando, pois vas eso, os muros que temos agora e se acabou, non ten máis. Entón, e deste lado, aquí, si nos apareceu cerámica, a cerámica, a decoración que tiña, xa nos daba pista de que podía ser do ferro clásico e que despois efectivamente as datacións de carbono 14 nos confirmou que efectivamente estamos diante dun castro do século eso, finales do 4, principio do 3, un chanzo para subir a muralla, vale? Estuvirían así, chum, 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 ou ao revés, chum, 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 pasa que só se conserva parte deso. Outra lareira, parte da lareira que temos, que o que nos chamou a atención é que arrimaran a muralla, é dicir, entonces se subiría non por aquí para lá, porque senón eso quedaría debaixo e non tería lógica ninguna. Para secar todo. Claro. Nós incluso tiñamos a teoría de que se tes a lareira aí e isto tiña de aquí era para apoiar o pote. É dicir, cando viña a señora e tal, taca, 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 cociñaba o que sea, pum, pote pai, para nada. O normal é que eso, que se tiñan aquí, subían así, plan, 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 e isto estaría en relación co acceso. Sí. A muralla é unha muralla, imaginadevos, que levantaría outros 2 metros de alto do que ten aquí e seguramente estarían empalizadas de madeira. Entón, subirían pam pam e en que dirección? Entrada. Que é o que eles lles obsesionaba de ter ben vixiada, ter bo acceso e a que realmente lles interesaba o tal. Cando empezamos, nós chamámoslle pétalos, que xa parecen pétalos Ao principio pensábamos que era efectivamente algo que tiña que ver en época moderna ou contemporánea, pois cos traballos que fixeran aquí. Pois, ao principio facían, pois eso, con buratos de poste, que facían era calzar, pum pum, aquí nos coincidía casi, pum pum pum, e pechaba así. Pero depois aquí, vedes, temos outros máis fondos, e me acordo que aquí había outro, vale? Entonces, xa tiñamos dudas, xa daquela, de que fosen en época moderna ou contemporánea, pero agora, ao excavar aquel lado, nos confirman que son da última fase de ocupación, é dicir, nos chamamos el señor de Lánfora, Do campamento. de la señora de Lánfora, que delimitou ese espacio, ou delimitaron ese espacio para traballar ou que sexa, e este outro espacio o delimitaron simplemente cun burato de posta. Aquí nos apareceu tamén en bronce, o ano pasado, hai 2 anos, un fragmento dunha agulla, vale? E aquí cerámica sí que nos aparecerá pouca tamén, aparecerán como uns 30, 40 fragmentos, unha cousa así, pero bueno, había 3 moi decorados, incluso creo que na revista do 15 creo que hai unha das fotos, creo que sí, que che mandaba. Entonces, bueno, a secuencia sigue así, para que vexades o muro sigue dando toda a muralla, dando volta, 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 para lá, e volve cerrada o acceso. Sin embargo, para aí non topaste. Nada, Aí nada, nada. e porque de feito excavamos primeiro esta zona e despois fixemos aquela. Entonces, dixemos, hai que andar con ollo para ver si temos algo desto por ali. E nada, non apareceu nin eso, nin cerámica, nin unha cousa. Por eso, o interesante sería ampliar a excavación cara este lado. Claro, ese muro No, o muro vamos a conservar, parte da historia de, bueno, primeiro porque delimita 2 fincas, entonces, pues, efectivamente, pero despois, claro, estamos falando de muros, que é o que falamos antes, que
que só hai nesta zona. Entonces, bueno, pues deixamos un metro de marxen para que circulemos de un lado e do outro, e do outro lado, a menos que se viñamos cavando aquí, encontremos aí na repanocha e digamos, oye, pues hai que desmontar el muro así ou así, colocar uns espetos con alambre engomado ou algo así para dar. Pero en principio vamos a deixar, porque nos entendemos que este castro ten a súa, digamos, a súa historia dende o século IV antes de Cristo hasta 2025 están. É dicir, e ese muro forma parte desa da continuidade deste castro. Despois estuvemos arriba, se queres os vemos, se se ve algo, limpiamos os dos petrolíferos que sí. A ver, sí, bueno, tendo máis preguntas. Estes carballos non van tirar como muro. Xa o tirarían, seguramente, pero bueno, se estuvemos calculando, ves por onde vai a línea da muralla, eses, igual que noutros castros, cando excavamos, nos estamos dando conta que os carballos nacen, non, pegados ao muro. Entonces, parte das raíces, de feito aquí temos unha, van por arriba, e as outras van por abaixo. O muro se debe estar medianamente tocado. Debíase cortar, non? Pero a cuestión é, se o cortamos, que facemos despois con ele? Claro, é dicir, corto, non? E queda o tocón aí, e facemos o tocón. Habrá que poderecelo. Claro, e despois o poderecelo, habrá que arrancalo. Fais o resto. Claro, entonces, o arrancar, de paso o resto. É peor que telo aí. Claro, entonces é mellor ter o carballo aí, deixarlle este espacio para que siga coas raíces medrando o que tiña que facer, vixiar e que non salgan as raíces, de feito destes lados, se les cortamos todos, vixiar, de feito había aí, que non salga ni unha raíz por esta zona de aquí, que é moi raro, si este carballo ahora mismo 100 anos casi sabe de ter. Entonces, sin 100 anos ou un puño 80 non saleu ni unha raíz para este lado, non a vai sacar agora, ¿vale? Entonces, é igual que nos pasa con aquel lá. Sí, o podemos cortar. Primeiro nos fastidia porque aquí estuvemos excavando en xullo e mentre a xente andaba coa lengua fora, nos estábamos aquí á sombra, bueno, genial. Entonces, solo se cortaría e se faría, se a intervención fose, digamos, integral, é moito máis ambicioso. É dicir, bueno, pues vamos no caso de que vamos a excavar a muralla toda e despois a vamos reconstruir a esta altura. Entonces, sí, Ou podalo para que creza menos a claro, ou que vaya máis, que de feito, raíces. o ano pasado hai 2 anos, algún xe cortamos. E de feito, aquel si o cortamos, porque aquel si viña, facía curva para este lado e si podía fastidiar, ese o deixamos, porque non sabemos, é igual que aquel, se é un castiñeiro de momento deixamos, non ten máis, porque de feito estes castiñeiros van a medrar pouco porque saca toda a sombra os carballos, en principio, que si ampliamos a excavación despois para o ano, aqueles tres pequenos e eses dous si os vamos a cortar. E ese grande tamén queda. Porque o que se trata tamén é de integrar a natureza e o que temos ahora dentro do xacemento. Hai arqueólogos e arqueólogas que ao mellor chegan e, pues veña, cortamos todo, pero depois, se cortas todo, por exemplo, que é o que pasa naquele lado, que te nacen putes, cestas, toxos, por que? Porque non lle das sombra. E aquí, coa sombra que tes, só che nacen fentos, a unha silva, entonces ven a brigada cunha de fío e en 2 minutos, en unha hora xa ten todo desbotado. E de outra maneira degradase moito máis, sin vegetación grande. Claro, non ten máis. E aquí é outro chantos, non? Sí, isto veña así, pam, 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 e depois pechaba aí. E depois temos aquí outro, o resto do outro. Sí. E depois xa te digo, aquí hai outro, nos parece que hai outro dos. Pero se parece que é máis antigo que este. Claro, por eso temos a teoría esa de que cando a fixeron aqueles a circular,
sabes? Xa Sabía usaban, esos. se Xa sabía utilizaron esto, a mesma técnica claro, constructiva. e despois os que viñeron no século I, porque aquí a terra non é como o granito, é dicir, tú no granito chegas a roca e chegaches ao sabre. Aquí non, aquí, de feito ali xa é casi natural, e é como pedra degradada. Sí. Entonces aí non das clavado nada. Moi areosa. Claro, non? entonces o que tens que facer é eso, sobre a terra normal, faz un burato e despois valo calzando Chantando. con distintos testes. Bueno, a ver, o peto al Ah, Solo abría esa entrada, non abría outra entrada. que eu nunca lo he visto. hai que verlo de noite. Ah, aquí un día. Aquí vi un día a noitiña. Oh. No, hoxe dixen, bueno, veño despabilado e ás 10 ou ás 9:30, saco fotos, que son o que se ve ben, traigo un poquinho e tal, e Jorgito un chasco tremendo. Non se ve. Aquí hai que ver. Ahora vai a decir, este me está vacilando. Mira, mira, mira. E tal, bueno, A ver. vedes? Unha bolita, vale? Bolita, surco, bolita. Despois aquí temos a cazoleta, outra cazoleta e outra cazoleta. Claro, hai que vir de noite. Ahora mismo no se ve nada. E agora menos. Vale, pero bueno, por eso hai que vir a ver si, que sei, en decembro, por exemplo, que é boa época, ainda que fai frío, un día destes soleados, é cuestión de quedar, e a mellor ás 7 da tarde, que xa se fai de noite, pois vimos cunhas linternas e se saca. Contamos alguna lenda dos streams. Entonces, exacto. E despois hai outra onde está Porque de noche las luces hacen alguna foto sobre esa sombra. estes aquí, tienen algo máis, vale? Ya. Se nos pondes por aquí, bueno, vedes, vedes, cazoleta grande, aquí hai unha cruz, vedes? Aquí hai un chucho, aquí hai un chuchiño, unha chuchiña, chucho. Depois aquí vedes cazoleta, vedes outro surco aquí, outro aquí, con un cuadrado, e hai outra cazoleta, ao limpiar, esta lá se limpiamos, apareceron outras dúas aí. E vedes, aquí o surco sigue para aquí temos outra cruz. E bueno, isto Hai un apacho grande. todo de noite, sí. Unha cova boa. Sí. Depois tes a cova grande aquí, outra máis pequena. Neste tipo de... xa vedes que isto non é granito, isto é xisto, e ainda por encima, vedes, é cuarcítico, ten moito cuarzo. Entonces é moi difícil facer círculos concéntricos, laberintos e desas cositas guais. Pero bueno, digamos que dentro do contexto, e aparte dentro do contexto deste castro, temos por un lado os serpentiformes, que eses, pola temática, si poderían cadrar coa idade do ferro, pero despois estes, por exemplo, claro, son cazoletas, as cazoletas as vemos, por exemplo, nos chantos das mámoas, hai 4.000 anos, hai 4.000 non, hai 6.000 anos. E tamén nos vemos, pois eso, de hai 60, 70 anos, cando os nosos abuelos iban coas vacas e tal, pois a mellor veces tamén facían surcos. Estes, ao estar encima dun castro, é dicir, por un lado, si temos unha serie de cruces, poderían falarnos de cristianización do lugar, vale? É dicir, isto era un lugar pagano, e nun momento dado, pois se fixeron os cruces para, ou, aquí non sei, os oriundos de aquí, me imagino que non, porque senón habría guerra ya, porque normalmente marcan, estas cruces de termo marcan límites de montes, límites parroquiales, límites... Entonces, pero bueno,
que límite marcaría aquí cos de Magros? Non creo que chegaran os de Magros, ni de coña, non? Aí non. Ademais, eso Aí sería non, unha tú cruz dillo. ou algo. Claro, Pero sería unha cousa, non normalmente, sería... se hai unha cruz, imaginadevos, hai unha cruz así, o brazo máis largo se vai a indicar a seguinte cruz. Vale? E si a temos aquí, a seguinte cruz estaría lá, a seguinte lá, tal, pero claro, estamos moi cerca do pueblo de Garfián e non creemos que isto marcase límites de monte ni nada. Entonces, a teoría que en principio vamos a seguir sostendo é un pouco para cristianizar o lugar pagán que sería para os cristianos isto, vale? Seguramente houve ese algún ritual. Para baixar sería dende aquel lado, pero non sabemos que non se nos escapa. É que non excavaste nada, está Nada, está como está, de feito, si te... O mellor sabe Dios o que toca aí. Claro, é dicir, a chave desto é que se tú te fixas nos bordes, non ves marcas de cuña. E ao non ter marcas de cuña, é que foi excavado na súa época, o sea, original. Porque se non tirías as marquiñas de cuña, mas non digo as barrendas, non? Pero si marcas de cuña e non llas vemos. Este tipo de alxibes para que usaban? Evidentemente para almacenar auga, non para beber, está claro, pero si o mellor para regar ou para as súas necesidades. Se houvese alguna fragua ou alguna fundición, pois... Claro, esa é a chave de saber si quedou algo sepultado aí abaixo, porque de feito na cata que abrimos aí, que é a comprobación da muralla, só se conserva eso porque aquí vedes toda esa zanxa que temos aí. Esta zona, o camiño por onde viñemos está aí en frente, vale? Que é o que farían paisanos e os paisanos para coller a pedra. Entonces, o que fixeron foi desfacer toda a muralla, tirar a pedra para baixo e recollera nos carros ou no camiño e marchar, vale? Entonces, pero ainda aquí, aí, se recollemos pegados a este lado como uns 30 fragmentos de cerámica. É dicir, que isto si estuvo ocupado igualmente, non hai construccións, a outra cata fixemos aí abaixo e xa nos dou roca, pero nada, en superficie un migozo en un pozo, porque pensábamos que era outra liña de muralla e dixemos, esta creo va a estar outra murallada e tal, non, xa foi sacar os 30 centímetros de terra vegetal e xa apareceu a roca, e a roca apareceu viva, porque hai noutros sitios que aparece e entre as xuntas, entre as fendas, hai sábrego como que para pisar e para usar, e aquí non, o sea, aquí usaron todo isto no seu día de canteira, para qué? Para facer a muralla. E deixaron pois isto, así de aquí para recoller auga da choiva, para as súas necesidades e xa está, non ten máis. Tamén é sorprendente o esforzo de facer unha muralla para simplemente, aparentemente, ser un campamento, non? Si nos vamos a origen, é o que vos dicía, se a muralla se fixe no século III, finales do 4, principio do 3, era para vivir. O sea, non era para... Entonces, o que fixeron foi a muralla e despois empezaron, digamos, coas casas, bueno, Sí, palla barro. Con vivendas perecedeiras. E tal, pero por as razóns que se nos escapan, de momento, non lles sudiu, non lles pareceu... Non gustou o sitio. Non o quería decir así de claro, pero bueno, é dicir, polas razóns que sexa, é dicir, desde baixa demografía, unha pandemia, lo que sea, unha época chunga de malas colleitas e o que sexa, pois quedaron e pouco quedaron marcharon, é dicir, e non se revolveu a reocupar hasta eso, moitos anos despois, é dicir, por qué? Non o temos moi claro, é dicir, o que si temos claro é que porque non se ve o Castro de Magros, o temos Palillo, o Castro de Muradás, o temos aí. Todo isto é despois no cambio de era onde se empeza a facer explotación mineiras. Entonces é cando ao mellor temporalmente se ocupa isto, ao mellor se ocupa pois eso, un ano ou dous, Unha función práctica e xa que está tal, isto medio muro seco, aproveitamos. e aquí. marco donde fago as prospeccións, marco donde hai e me voi, é dicir, e para eso teño pois a miña ánfora para almacenar mi cosa, mi tal e pouco máis, é dicir, non, a ver, a menos que cando ampliemos a excavación para aquel lado, pois nos dea máis chicha, pero bueno, en principio é... E despois isto, si, estamos nun asentamento da idade do ferro,
se coñecían o ferro. É dicir, a ver, non o ferro como coñecemos nós, cando nós ahora coñecemos do aceiro, e tal, que entonces é máis mejor. Pero bueno, é dicir, eles tiñan ferramentas, tiñan, pois eso, fouces, tiñan machadas, tiñan, é dicir, e entonces, e eran, como os nosos ancestros de tal, eran canteiros tamén. Entonces, había sempre hai alguén que conoce perfectamente a veta das pedras e entonces é cuestión de buscar. Ten un corte con Sí, no. máquina. E ao principio pensábamos que eran de, pois eso, de cando se extraían as pedras para as vivendas, pero non des marcas de canteiro. De todas maneiras, parece que aí aproveitaron a falla, había clases do... Claro, isto todo vai así. Isto vai todo así. Entonces, en función de como van sacando, en función. Isto é como vos dicía antes, isto desgaja como un hojaldre por capas. O sea, non é como o granito que tens que buscarlle ben a veta e unha vez que buscas a veta, pois rompe en bloques. Isto non, isto vai como un hojaldre. É dicir, non tendes un pastelito de hojaldre e vai sacando capas. En base Aí metendo ten un unha corte cuña, e natural ca cuña... Claro, unha vez que topan a tal, meten cuñas e van sacando as lousas. Sacan lousas máis pequenas, lousas máis grandes, pero lousas normalmente